side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them. To see the horizon turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. I wonder
dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars. We're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Hola, buenos días, bienvenidos una xornada máis a Almeiras. A xornada disputarase o partido do Balonmán Culleredo Indutec Ingenieros contra SD Eume. Partido da segunda xornada. Imos ver con que sete inicial sae o Culleredo e o Pontedeume. Todo preparado para iniciar o encontro. O Culleredo que sae con Javier na portería, Sayel, Álvaro, Nuno, Iago Vescansa, Diego del Río e Xoel. Entrenador Fernando Vázquez, segundo entrenador Juan. No Pontedeume, porteiro Samuel, Mateo, xogador, Nuno, Xoel, Mario, No me toqué. Brian. Bueno, comeza os primeiros compases do partido, ataca Pontedeume. Pasos, saca o Culleredo rapidamente, balón en transición, balón para Álvaro, xoga Diego no lateral.
recolle Nuno o balón, penetración e gol. Moi forte a penetración de Nuno. Sí, 1-0 no marcador. boa subida do balonmán Culleredo nesta recuperación rápida de balón, boa penetración de Nuno. Primeiro gol para os locais, 1-0. Temos de novo esa defensa 6-0 do balonmán Culleredo. Nova recuperación, desta vez de Diego del Río. E sube de novo o balonmán Culleredo. Sube Nuno, levántase. E novo gol de Nuno Loso, dorsal número 55, lateral esquerdo do balonmán Culleredo. Sí, transicións rápidas do Culleredo según recuperan o balón. Consiguen goles fáciles de momento tras chegar a 6 metros. Nova presión do balonmán Culleredo en defensa. Golpe franco. Saca Pontedeume rápido, 1 contra 1. Finta de Xiro e gol. Moi bo gol do Pontedeume agora. Gol de Nuno. Moi boa finta de Xiro. E boa finalización para superar a Javier na portería. Xoga o Culleredo, agora en ataque estático. Xoga Álvaro no central para Diego. Sigue movendo o balón Álvaro. Nuno para Álvaro, pérdida do balón, recupera Diego. Nuno 1 contra 1, balón para Sayel no extremo. Gol. Gol de Sayel no extremo esquerdo. 3-1 marcador, minuto 2, saca Pontedeume. Bueno, de momento estamos a ver boas defensas do Culleredo e ataques rápidos con boas finalizacións. Para un control colexiado, estaban agarrándose os 2 xogadores. Unha breve explicación. E xogo de novo. Xogo Pontedeume. Mal pase, recuperación de Pontedeume. Sigue o balón, recupera Álvaro. Recupera ese balón. Sobe Sayel rápidamente. Contraataque, gol. Gol de Sayel no contraataque. Boa recuperación de Álvaro Dieguez. Sacándolle ese bote. Moi boa recuperación de Álvaro. Xoga Pontedeume de novo. Xoga lateral. Uy, recuperación de Nuno. Recuperación de Nuno para Álvaro. Devolución para Nuno. 1 contra 0, gol de Nuno. Gol en contraataque de novo o Culleredo en esas transicións rápidas. Xoga Mario para Nuno. Nuevamente Mario atacando. Nuno. Segue Mario no central. Ben defendido por Nuno tamén. Golpe moi forte, pero controlado. Golpe franco a favor do Pontedeume. Xoga Nuno de novo, ben parado por Diego del Río. 1 contra 1. Nuno para Mario. Que apreta. Pérdida de balón, recuperación de Culleredo otra vez. Saca Javier. Balón en longo, para de novo para Sayel. E adentro, novo gol do Culleredo tras un bon pase en longo de Nuno Loxo para Sayel. Xoga Pontedeume Mario para Brian. Sigue Mario no central apretando. Ese balón solto que engoloita Xoel. O colle Diego del Río que saca en longo para Álvaro Dieguez. Recolle Sayel de novo e adentro. Novo gol de Sayel en contraataque. Moi rápido está Sayel este extremo esquerdo. Formado nas categorías base do Ártabro. En su caso nestes últimos anos o línea 21. Xoga Pontedeume de novo. Pase e va, xogan co pivote, moi ben, siga o xogo, balón afora, lanzamento de Mario, que vai se fora, e nova transición do Culleredo que sube moi rápido. Balón para Álvaro Dieguez, Nuno Loxo, arriba, e gol de Nuno Loxo. Novo gol de Nuno, en unha transición moi rápida, onde a súa trayectoria hacia centro causa moitos problemas a defensa do Pontedeume.
Ben, sigue a defensa 6-0 do Culleredo, ben plantada, con esos segundos disuadiendo. Ollo Pontedeume, e gol. Circulación, onde crea dúbidas na defensa cullerdense, e os espacios que se crean tras esa transformación aproveitou moi ben Mateo, xogador do Pontedeume. Xoga Culleredo, apertura para Diego del Río, quedase sen pasos, e sai o Pontedeume, recuperación do Pontedeume rápida. Sube rápido, segue o balón con posesión para o Pontedeume. A súa primeira línea, lanzamento, o pau. Golpe franco. Os aros indican golpe franco. Tarxeta amarilla para Álvaro Dieguez, xogador da canteira de Culleredo. Xoga Mario de novo. Continuación do balón de Pontedeume. Táscase o balón. P de Iago descansa. Segue o balón en posesión para o Pontedeume. Moita disuasión na defensa do Culleredo para provocar moita duda ante o ataque do Pontedeume. 1 contra 1. Fora un 1 contra 1 de Nuno. De Bousa só el, pero o lanzamento foi fora. Nova transición do Culleredo en velocidade. Álvaro para Nuno. Penetración de Nuno e gol. Gol de Nuno e gozo de novo. Está a crear moitas dificultades a defensa do Pontedeume con esa rapidez, esas penetracións moi rápidas e moi fortes de Nuno Loxo. Xoga o Pontedeume de novo. Circulación, transformación de Mateo. Xoga Nuno, 1 contra 1 de novo. Está a gañar esas accións, pero Magua esta vez pisa a liña e non vale o gol. De novo sale o Culleredo en esa transición rápida. Nuno Loxo de novo en lateral esquerdo. Balón que solta para Sayel. E fora. Vai sacar agora Samuel. E novo ataque do Culleredo. Bueno, moitas imprecisións ou fallos de lanzamento no Culleredo nestos primeiros minutos. Perdón, do Culleredo do Pontedeume. Nova recuperación do Culleredo, non. Penetración e gol. Tras un erro de pase, volveu a coller o balón Mario e puido penetrar polo centro da defensa do Culleredo. A permuta, balón para Diego del Río. Precisións agora no ataque do Culleredo. Xoga Xoel para Álvaro. Diego del Río. Nuno, finta de Xiro e gol. Novo gol do Culleredo. Ataca Pontedeume. Mario para Brian. Devuelve para Mario. Central. Número 10 do Pontedeume. Escapa o balón agora Brian. Mario nun contra un. Solta o balón para Nuno. Nuno na finta de Xiro. Moi ben Xoel en defensa. E os árbitros indican 7 metros. Estaba invadindo a súa área. En súa determinación os árbitros pitan 7 metros. Lanzamento para Nuno. Javier na portería. Fora. Volve Culleredo a sacar con moita velocidade. Nuno, 1 contra 1. Golpe franco. A ver este ataque estático como pode atacar o Culleredo. Apertura para Diego del Río. Balón para Xoel no extremo. Pisando. Vai sacar o Pontedeume. Tras este error de Xoel. Ben lanzado, pero hai que estar atento a ver a liña de 6 metros para non pisala. Balón para Mario, 1 contra 1 no centro. Ben Nuno na axuda. Novo ataque posicional para Pontedeume. Está a repercutir nas zonas centrais. Aí é moi difícil. Nova recuperación de Diego del Río. Pasa para Álvaro. Álvaro en contraataque. Gol de Álvaro Dieguez.
O contraataque moi rápido estivo Álvaro nesa saída ao contraataque. E nova posesión agora para Pontedeume tras o gol do Culleredo. 11-3 nestes primeiros 10 minutos. Nova recuperación tras o erro de pase, recepción do Pontedeume. Diego del Río. E gol de Álvaro Dieguez de novo. Culleredo que está a conseguir unha renta moi alta a partir de roubos de balón e saída moi rápida ao contraataque. Outra recuperación de Álvaro, só contra o porteiro e gol. Nova recuperación de Álvaro. Cada vez que o Culleredo recupera dá a sensación de que pode ser un gol máis, xa que suben o balón moi rápido e consiguen deixar a defensa do Pontedeume atrás. Xoga Pontedeume de novo, circulan o balón de un lado ao outro, ataca Mario, centro, golpe franco. Luego Mario para Nuno, un contra un ante Diego, buena ayuda de Yago, a continuación o Pau, o balón de Mario, o rechace de Dago no pé, e saca o Culleredo. Bueno, hai cambios agora no Culleredo, sae Marcos por Yago descansa no pivote, e sae Nuno Loxo, entra Samuel Seijas debutando cos cadetes, xa que é un xogador infantil, aí xoga Samuel con Álvaro. Diego para Xoel, pérdida de balón. Non, recupera Diego del Río. Para Álvaro, Samuel. Con Sayel, Samuel de novo. Casi perden o balón. Balón para Marcos e pérdida de balón. Non é capaz Marcos de recepcionar ese balón. O pase de Diego del Río. E recuperación de Pontedeume. Non, estamos a falar que debuta Samuel con este equipo cadete. Samuel é un xogador infantil de segundo ano, con unha antropometría, unha boa antropometría e bueno, colle como defensor central na defensa do Culleredo e lateral esquerdo no ataque. Vamos a ver de que capaz Samuel nesta categoría cadete. O balón, xoga con Marcos e 7 metros. Moi bo pase de Samuel para Marcos, que con esa forza que ten Marcos é capaz de desplazar o defensor e conseguir un 7 metros. Vai lanzar Marcos Regueiro o penalti. E gol. Bo amago de Marcos. É un bo lanzamento a escadra. Ataca Pontedeume. Nuno para Mario, xoga con Brian. De novo Mario para Nuno, repercute otra vez un contra un, vaise de Diego del Río e parada de Javier. Novo cambio no Culleredo, sai Álvaro Dieguez, entra Teo Calvo, entra Teo no central. Teo, cadete de primeiro ano, vamos a ver que solidez le dan ataque ao Culleredo. Xoga Xoel no extremo dereito para Diego del Río. Samuel Seijas, parada por medio Samuel, rechace Xoel, gol. Gol de Xoel no rechace, estivo moi atento Xoel para acabar ese novo gol do Culleredo. Xoga Pontedeume de novo. Brian, golpe franco de Teo. Sigue a defensa 6-0 do Culleredo, con Marcos e Samuel no centro. Moi arriba os xogadores do Culleredo, crean espacios para Pontedeume. Mario, golpe franco. Coleixado para o tempo. Teo ten que atarse os cordóns para poder seguir xogando o partido. Moita profundidade na defensa cullerdense. Iso obriga a que Pontedeume realice desmarques. De novo Nuno, ahora axuda a Marcos nese un contra un, onde Nuno está a poder superar o seu defensor. Entón ven Marcos, axuda e resolve os problemas defensivos. Pérdida de balón, non? Golpe franco no pase. E vai sacar de novo Pontedeume en golpe franco. Mario.
Finalización destes primeiros 15 minutos. Agora hai 2 minutos de descanso, pequeno descanso para que os xogadores tomen aire, respiren e, bueno, aclaren un poquinho as ideas. Bueno, vai se reanudar o encontro. Balón en posesión de Pontedeume que vai sacar en golpe franco. Balón para Mario, no central. Sale con Brian, sale moi forte Teo Calvo. Recuperación de Sayel de novo. Balón para Teo, que sale en contraataque para Marcos. Marcos se cae, perde o balón. Recuperación de Nuno, no Pontedeume. Gol. Boa recuperación do Pontedeume. Un gol moi rápido, moi sincero para Nuno, xogador de Pontedeume. Boa definición. Xoga de novo Culleredo. Teo Calvo. Apertura, permuta para Diego. Diego para Soel no extremo dereito. Continúa Diego del Río. Continuación para Samuel. Samuel continúa para Teo. Rápida, moi boa circulación de balón do Culleredo. E golpe franco para Sayel. Moi boa velocidade de balón do Culleredo nesta ocasión. Van para Samuel no centro. Circulación de balón moi rápida, moi ben. Sigo o balón. Ser moi profundos. Penetración de Diego del Río. 7 metros. 7 metros e 2 minutos. 2 minutos para Mateo, xogador de Pontedeume. Bueno, pues primeira superioridade agora para o Culleredo. Vamos a ver estos 2 minutos que pode facer o Culleredo en defensa con un máis e logo en ataque. Gol de Diego del Río. A ver o Pontedeume que é capaz de facer tamén con un xogador menos en ataque. Vai necesitar moita mobilidade, desmarques sen balón. Bueno, vamos ver que son capaces de facer agora. Xogan Nuno para Mario no centro. Balón para Brian. Xogan tranquilamente, que pase o tempo. Balón para Nuno, un contra un, continúa. Pasos. O colexiado pita pasos, nova recuperación do Culleredo que saca rápido, balón en longo para Juan Ferdán, pero non é capaz de recepcionar ese balón. De novo recuperación do Pontedeume. Sube o Pontedeume tranquilamente o balón, están un menos, non teñen prisa de atacar, dan un par de voltas de balón, a partir de aí busca o golpe franco Mario, non hai prisa, o Pontedeume non ten prisa agora, está un xogador menos. Ralentizarán o xogo. Balón para Nuno no lateral esquerdo. Mario, ataca Mario o intervalo. Solta o balón para Brian. Continuación para o extremo do Pontedeume. Lanzamento, parada de Javier.
Boa parada de Javier no extremo. E de novo, pase en longo para Juanfran. Balón para Diego interior, gol. Filtra o balón Juanfran entre os dos defensores do Pontedeume. E Diego límite, recepciona e pode acalar un gol máis para o equipo cullerdense. Bueno, vaise facer largo o partido para Pontedeume. Minuto 17, gaña Pontedeume 17-4. Pontedeume con moitos problemas no ataque, aínda que Nuno consigue superar o seu defensor, pero ten que soltar o balón. Mario, parada de Javier. Boa parada de Javier ante o tiro leixano de Mario. E cambio no Culleredo tamén. Vaise Sayel, entra Lucas. Balón para o extremo Juanfran, lanzamento Juanfran, parada de Samuel o porteiro. Parada de Samuel. Leva un golpe na cara, pero está ben. Bueno, balón para Pontedeume, que leva un par de defensas con un xogador menos e foi capaz de non encaixar gol. É algo positivo para a escala do Eume. Fallo de Juanfran na disuasión, na interceptación e gol de Pontedeume. Saída falsa na interceptación de Juanfran. E o Pontedeume aproveitou ese erro defensivo para lograr un gol máis no seu marcador. Xoga un 2-4 Culleredo en ataque con dous pivotes, Marcos e Nico, e Teo e Samuel nos laterais. Vamos a ver como se desenvuelve. Samuel, gol, penetración de Samuel, bo lanzamento cruzado, novo gol de Pontedeume, estrease Samuel como goleador no equipo cadete. Bueno, hai que destacar que é o primeiro partido que xoga este equipo cadete tralo parón. A primeira xornada non ha podido xogar, pero gol de Pontedeume, gol de Mario, bo lanzamento a pie cambiado, e logra sorprender a defensa e o porteiro Javier neste caso. Bueno, estábamos dicindo que o Culleredo é o primeiro partido que xoga neste ano, van 2 xornadas de liga e estreanse nesta liga con este partido. Vamos a ver como van collendo a forma, como van collendo pérdida de balón agora, pérdida de balón tonta agora do Pontedeume no seu propio campo, falta de comunicación e recupera o Culleredo. Balón para Samuel no lateral, penetración e gol. Penetración de novo de Samuel, agora sí encontra espacios moi amplios para a súa penetración. E que opinas do partido, Miki? A verdade, un partido relativamente cómodo para o Balonmán Culleredo, un Balonmán Culleredo moi sólido en defensa, que non permite moitas accións claras de gol a este Balonmán Pontedeume, onde o único xogador peligroso ata o momento estaba sendo o seu xogador número 14, Nuno, xogador que retiraron agora do campo. Un Pontedeume con moitas dudas, é un Culleredo que vemos coas ideas moi claras en defensa, con moita intensidade, e onde tamén se está a notar tamén a diferenza do número de xogadores. Un Culleredo con 16 xogadores, un Pontedeume que ven con solamente 9 xogadores. Notase a nivel físico, non? Ese pequeno cansancio. Vamos a ver que o Culleredo está completamente fresco en todo momento, preparado para poder subir esos rápidos contraataques. Un novo contraataque que nesta ocasión fallaba Juanfran, e tempo morto solicitado polo entrenador do SDEume, David Rodríguez, o novo entrenador do Pontedeume. Bueno, partido moi tranquilo para os colexiados tamén, Rubén Iglesias e Pablo Torreiro, que xa pitaron o encontro anterior dos infantís. Infantil Costro Pereiro, que gañou contra o Metalúrgica de Siria. Sí, en a segunda destes xornada dos equipos. Dese grupo infantil, dese grupo número 6. Xornada na que volvían a gañar os infantís. Estaban a facer agora os colexiados, un partido moi correcto, igual que no partido anterior. Unha boa actuación, Sí, con moita comunicación tamén con xogadores, por momentos. Exactamente, intentando pois
algo moi importante, algo que é moi importante nestas categorías, o ensinar tamén a esos xogadores que podan levar menos Exacto. tempo practicando este deporte, certas dúbidas que poda haber no reglamento, sobre todo pois con estas adaptacións que temos, non? Os cambios que hai, por exemplo, da categoría infantil á categoría cadete, Sí, as unha adaptacións que acción temos. complicada tamén. Exactamente, Pode unha haber acción algunha que poida dúbida, o colexiado xerarlle pues, dúbidas. nos axuda sempre a aclarar esas Bueno, veremos agora dúbidas. se o adestrador do SDU me consigue pois solventar un pouquiño esas complicacións que ten o seu equipo na faceta ofensiva, que pode plantexar tamén Fernando Vázquez, o preparador do Balonmán Culleredo e do Tec Ingenieros, se varía algo neste plantexamento, se vai a cambiar algún xogador, veremos que nos pode plantexar. Recordamos está o debut de Samuel Seijas, xogador de categoría infantil, está tamén sentado nas bancadas Iván Sánchez, outro xogador convocado nesta ocasión co equipo cadete, outro xogador infantil dese Balonmán Culleredo Sutenor, equipo infantil que competía onte en Santiago. Procedes a reanudar tras este tempo morto, vai a reanudar o partido, están preparados xa os xogadores, o colexiado. Vemos que seguen os mesmos xogadores por parte de ambos os equipos. Reanudase o encontro, xoga Pontedeume agora, sigue a mesma primeira línea, Pontedeume en tres cambios. Vemos un pequeno cambio, parece que se sentou o dorsal número 17, Ángel Domínguez, volve a entrar o xogador que comentábamos, o número 14, Nuno Tenreiro, o máximo goleador ata o momento do Balonmán Pontedeume, con 4 dos 6 goles do equipo. Tras un fallo lanzamento, volve a atacar o Balonmán Culleredo, xoga con Teo, penetra Marcos Regueiro nesa zona dereita, zona exterior, boa penetración, gol, exclusión para o xogador número 5, Mateo Núñez. Exclusión, Marcos estaba no aire, pegoulle no cuello. Sí, vemos como chega tarde con ese brazo. Marcos caeu de espaldas e, bueno, recordemos que non se pode tocar o xogador cando está no aire por unha posible mala caída ou pode facer daño, entón o colexiado indica 2 minutos e de novo Pontedeume con un xogador menos. Isto vai lastrarlle moito o Pontedeume, aínda que na última inferioridade non conseguiu... Sí, conseguiu facer un bo parcial. Imos ver que pasa agora, Miki. Sí, vamos a ver que plantea o Pontedeume, se consegue facer outro parcial en inferioridade polo menos similar ao que conseguiu na súa anterior inferioridade. Vemos que de momento tenta Mario ese lanzamento exterior, lanzamento que se vai directamente fora, se sube rapidamente o Balonmán Culleredo esta transición. Chega Samuel, levántase, o lanzamento de Samuel por encima de 3 defensores do Balonmán Eume, que consegue un novo gol, o terceiro gol deste xogador de categoría infantil, recordamos, no seu debut co equipo cadete do Balonmán Culleredo e do Tec Ingenieros. Temos novo ataque, intenta penetrar Nuno, nova penetración. Novo gol de Nuno. Moi ben. Nuno Tenreiro anotando o seu quinto gol. Moi incisivo, no 1 contra 1, aproveitando esos espacios libres. Xoga de novo 2-4 Culleredo, pase rápido de Samuel, non consigue Nico a recepción, recuperación de Culleredo. Lucas para Samuel. Nuevo pase filtro, pase para Marcos e boa parada de Samuel na portería. Boa parada de Samuel Murga, sí señor. Sacou o pé esquerdo, logrou unha nova parada. O balón para Pontedeume de novo, xoga Mario no central. Para Nuno. Sí, de momento está o cambio no Pontedeume. Un bo parcial nesta inferioridade. Está Lucas por Ángel, de novo Ángel. Golpe franco a favor do Pontedeume, para iniciar este ataque estático. Un Pontedeume que nada recuperará o xogador excluído, mantendo a verdade un parcial moi bo. Parcial, se non me engano, no que o Culleredo só conseguiu anotar un gol. Intento de Mario, moi bo lanzamento deste xogador do número 10, Mario González. Que o peso ofensivo do Pontedeume ten Mario en uno. Mario con esos lanzamentos, penetración de Marcos e gol. Boa acción de Marcos. Estivo rápido, estivo listo, veu o espacio e tirouse por el espacio e conseguiu
un novo gol Marcos Regueiro. Estamos dicindo que o peso do Pontedeume o levan Mario no central e Nuno no lateral esquerdo, están conseguindo goles. Mario con esos lanzamentos desde 9 metros e Nuno coas súas penetracións, é un xogador moi hábil. Golpe franco. Vai sacar Xoel para Brian para Mario. Está con Nuno de novo. E invade a área o pivote. Invasión do área. Nova recuperación do Culleredo. Marcos no lateral. Está super rápido este balón. Transformase no pivote, todos os 4. Samuel, penetración. Parada de Mario. Balón moi centrado de Samuel. Tirou moi centrado e porteiro para uno. Bueno, outra parada de Samuel no Pontedeume. Unha máis. Balón para Brian. Tiro moi frouxo. Vai sacar Javier de portería. Balón para Teo, Marcos, penetración de Marcos, gol. Non hubo axudas defensivas por parte do Pontedeume. Marcos unha vez que supera, pois xa non 6 metros. Marcos é moi forte, arrastra todo o mundo, é moi difícil pararlo. Bueno, de novo o Pontedeume en ataque. Xoga Mario e gol de Mario, bo lanzamento cruzado onde Javier non puido chegar. Balón a escadra e suma un novo tanto para Pontedeume. De novo Culleredo, balón para Marcos que transformase de novo. Xoga 2-4 Culleredo, balón para Samuel no lateral, xoga con Teo, penetración e gol. Ataques moi rápidos do Culleredo, pero con orden. Xogan este 2-4 onde tanto Marcos como Samuel circulan el balón moi rápido e son capaces de encontrar unha penetración, un intervalo, atacalo e poder ter unha boa ocasión de gol. Vimos agora como aproveitaba esa situación o central do Balomán Culleredo, Teo Calvo, o seu primeiro gol neste encontro. Perda do Culleredo tras esa recuperación que conseguían anteriormente, unha perda moi rápida. Frena Marcos Regueiro agora con golpe franco. Golpe franco que sacarán dende a zona esquerda no ataque, o Román Pontedeume. Nuno para Mario intenta buscar ese espazo para esos lanzamentos que le va facendo toda esta primeira parte, para intentar aproveitar esa capacidade de anotar ainda máis alá dos 9 metros que está a demostrar. Tenese agora o ataque, un golpe franco por parte de Lucas Sánchez. Sí, o xogo un pouco detido por momentos con Pontedeume, atacan en golpe franco, atacan e volve a haber outro golpe franco, a ver se consigue un pouco de fluidez na circulación de balón. Sigue o balón para Pontedeume, lanzamento, Pau é fora. Pau sacará bueno, moito mellor agora Pontedeume, hubo unha circulación de balón dun lado ao outro e conseguiu un lanzamento desde 9 metros que, bueno, nesta ocasión deu uno Pau. Ben xogado polo parte de Pontedeume nesta ocasión. Vai retirarse Marcos por unha dor. Esa Iago descansa. Sí, parece ser que se mancou no seoño nesa última acción o xogador número 10 da SD Mesa con Mario. Vamos que reciba ahora Iago ao pau. Pase de Juanfran. Novo rechace para recolle Juanfran, pasa a Iago, novo gol de Iago descansa, que pon o 25-9 no marcador. Faltan pouco máis de 2 minutos. Sí, queda moi pouco, eu creo que Pontedeume espera que pasen os minutos para que termine a primeira parte e podan coller folgos para afrontar a segunda. Sí, moi ben a defensa do Culleredo, moi profunda. Parada de Javier agora, ante o lanzamento de Mario cruzado de novo. Moi boa parada de Javier, saca Culleredo en transición, Teo para Samuel. Se mete ya con transformación de Iago, 4-2 de novo, Samuel, penetración de Samuel, adentro. Así desequilibrase Samuel, pero logrou acadar o gol. Bo xogo do Culleredo agora con esas transformacións do lateral dereito, na transformación a pivote, xogan o 2-4 e a partir de aí a buscar espacios ou lanzamentos exteriores. Ben ordenado o Culleredo en ataque. Vamos ver agora os pasos agora de Nuno. Sí. O colexado pita pasos e, bueno, outra recuperación do Culleredo. Sobesa rápido Culleredo, vemos como Iago está no dobre pivote. Samuel que encontra a Nicolás
lanzamento directamente fora de Nicolás, un amago, era unha boa situación de gol. Mala sorte agora neste lanzamento. Lamenta o xogador cullerdense. E de novo ataque estático xa para o Queda un ese minuto. Leo Mesa, falta dun minuto, imaginamos que intentarán facer un ataque largo xa para intentar rematar aquí esta primeira parte. Vemos como tenta superar Mario, cerca de roubar o exterior Lucas. Aí chega o balón para o xogador número 17, Ángel Domínguez, que manda o balón directamente fora. E de novo sube xa rápido o Balomán Culleredo por mediación de Samuel. Samuel xoga para Teo. Teo que encontra a Iago no dobre pivote. E Iago para dentro. Novo gol de Iago Vescanza, Circulación segundo rápida gol do balón. neste partido para este xogador cadete, xogador cadete de segundo ano, xogador con antropometría destacable. Un 90 moi alto. Un xogador de un 90, un xogador difícil de defender. Lanzamiento desde medio campo de Mario. Quedaban Sí. 5 segundos. Samuel agora anticipas. Lanzamento de Samuel de 10 segundos e final da primeira parte. 27-9 a favor do Culleredo. Apelo do equipo de casa. Bueno, imos ver, ahora os xogadores descansaran un pouco. Imos ver como plantexan o partido de cara aos seguintes 30 minutos. Descanso en Almeiras.
Bueno, vai empezar a segunda parte, reanudación do partido. O Culleredo xa está preparado na pista. Hai novas no Culleredo. Sai Adrián Pestonit no pivote. Unha nova incorporación tamén, neste caso, ven dos infantís, Iván Sánchez, o central do equipo Sutenor infantil, que debuta nesta ocasión co equipo cadete. Imos ver o seu desenvolvemento no partido. Xogador con pouco físico, pero un xogador moi hábil e moi innato en certos recursos no balonmán. Recursos técnicos. Apertura para Diego del Río, continuación para Iago Vescansa, fora, lanzamento fora. Bueno,
ter en conta que hai un cambio na portería do Culleredo, do Culleredo do Pontedeume. E xoga o Pontedeume en ataque. Brian, para Mario. De novo Mario. Brian. Ataca en bote, lanzamento moi frouxo, golpe franco. E 2 minutos. 2 minutos para Senén Garea, que tamén debuta neste partido. Debuta nesta competición. E agora o Culleredo ten un hándicap que vai estar un menos na pista. Iván colle o exterior, Adrián Pestonito segundo, Iago Vescansa ao centro, Diego del Río segundo e no exterior Xaiel. Xoga o Pontedeume. Sí, vamos a ver como o Balonmán Culleredo pode xestionar esta situación de inferioridade. Non só este lanzamento que desviaba, senón me trabuco Iago Vescansa, na esquina a SD o Mesa, o número 69 Lucas Vázquez. Saca para Xoel, este xoga con Mario, por lanzar Mario, gol. Novo gol de Mario, gol deste central da SD o Mesa, o quinto gol na súa conta particular. Empatados xunto con Nuno, levan 5 goles cada un. Son os xogadores que vemos que levan a responsabilidade ofensiva dentro deste equipo visitante. Os dous xogadores que están a destacar. Agora boa acción, boa continuidade nesta situación de inferioridade por parte do Balonmán Culleredo, que remata nun gol ca penetración de Diego del Río por o lateral dereito. Sí, está a xogar agora Iago nesta inferioridade en ataque, está jugando o lateral esquerdo. Bueno, ten corpulencia incluso para lanzar desde 9 metros. Oye, o fallo de interceptación de Adrián Pestonite, parada de Javier. Parada de Javier ante o lanzamento do extremo dereito. Sube o balón o Culleredo. A cuestión sube rápido, ainda que están un menos, Diego del Río e gol. Saltou desde 8 metros e foi quende a cada un novo gol para a escala local. E o Culleredo con un xogador menos. Parcial de 1-1 nesta inferioridade do Culleredo. 2-1, recorríxeme Miki. Sí, 2-1, 2 goles nesta inferioridade de Diego del Río, este xogador cadete de primeiro ano. Parece ser que non volve a intentalo, un gol moi bonito, De vaselina, gol Diego. moi bo, o quinto gol de Diego del Río, esa vaselina que víamos subindo o contraataque. Repetimos, quinto gol de Diego del Río que pon o 30-10 no marcador no momento no que o Balonmán Culleredo recupera a Senén Garea, excluído. Nova parada e recuperación do Balonmán Culleredo, que sube esta transición rápidamente. Con Iván para Iago que circula directamente ao dobre pivote. Toda esta situación de 2 contra 2. Atopa moi ben Diego del Río a Iago. Novo gol, Iago descansa, moi ben xogado por parte do Culleredo. Unha transformación a 2-4. Circulación de balón e penetración moi sinxela para o Culleredo. Bueno, cabe destacar unha cousa, que o Culleredo está defendendo 5-1 agora. Variou a súa defensa do 6-0-5-1, neste caso o avanzado fai Iván, xogador moi hábil, e estará intentando provocar dúbidas tanto o central como os laterales, con o ataque de Iván, e gol de Iván, sorprendendo un lanzamento rápido abaixo. O porteiro do Pontedeume. Estamos a dicir que Iván está facendo avanzado e o que quere Iván é provocar dúbidas nos laterais e manter a este central, a Mario, que está logrando moitos goles, sobre todo lanzando desde 9 metros, pois o que se intenta con este avanzado é que alexar a Mario da portería do Culleredo. Nova recuperación de Iván, sai Iago en contraataque e gol. Boa recuperación do Culleredo e contraataque rápido do equipo local, que encontra un novo gol. 33-10 no marcador. De novo xoga Pontedeume, non ten prisa agora, quere xogar moi largo.
Balón para Brian, na lateral derecho, recupera Senén, pero fora. Boa, está moi activa a defensa do Culleredo, intentando robar balóns, provocar dúbidas para o equipo rival, e outra vez con esas disuasións logran un novo fallo do Eume, e gol no contraataque de Diego del Río. Vamos a dicir que o Culleredo simplemente ten unha defensa 5-1 con moita profundidade, provoca dúbidas ante o ataque de Pontedeume, logo de recuperar ese balón sai moi rápido o contraataque, non, Miki? Sí, vemos a un Pontedeume que se xa tiña dúbidas na primeira parte ante esa defensa 6-0 que plantexaba o Balonmán Culleredo. Se está acentuando agora a situación ante a oposición deste avanzado do infantil Iván, que como vemos, mira, está pois a crear esas dúbidas na conexión entre o lateral e o central da SD Omesa. Vemos aos xogadores dese SD Omesa xa pois un pouquiño, pois digamos, cansados, desesperados con esta situación, estas dúbidas, non saben moi ben o que facer. De nova pérdida, nova recuperación de Iván, un roubo xerado grazas a esa boa disuasión, ese bo traballo defensivo. Xoga agora con calma o Balonmán Culleredo, de novo transformación de Iago Vescanza ao dobre pivote para xogar ese 2 contra 2 na zona dereita, continuidade para Sayel no extremo dereito, e parada do porteiro. Sí, nova parada por Pontedeume. De novo xa Balonmán Pontedeume intentando atacar esta defensa 5-1, moi ben xogado esta situación agora mesmo, ganaban a espalda ao avanzado, pero volve a recuperar Iván, outro roubo de balón nesa situación a que intentaba superar en bote o central da SD Omesa. Novo ataque, vemos esta mesma situación outra vez, Pisando. parece ser que pasou por dentro da área nesta ocasión Iago, nese momento no que intentaba pois desdobrarse, non, ao dobre pivote. Boa defensa agora, moi intensa por parte tanto de Senén como de Iván ante o intento de penetración do lateral dereito da SD Omesa. Vemos agora como xa as forzas empezan a frouxear por parte da SD Omesa, non? Normal, que o Pontedeume pase máis xusto agora. Están máis cansados, son poucos xogadores, e tantas accións, pois provocan certos errores que os aproveita o Culleredo en defensa. Simplemente moi ben Nuno Roy, xogador de Pontedeume, penetración parada de Javier. Xoga Iván no central agora. Sí, volveu a entrar agora no campo Nuno, dorsal número 14 da SD Omesa. O xogador, un dos que dicíamos na primeira parte que estaba a levar parte do peligro ofensivo deste equipo visitante. Pasos agora. Infracción por parte de Iván, comete pasos, balón para ese de Omesa, que intentará anotar un novo gol e recortar distancias no marcador. Fallo de interceptación de Senén. Pontedeume aproveita, pero fallo de lanzamento tamén por parte de Pontedeume. Nova recuperación de Culleredo. Víamos agora como ante este fallo de lanzamento, aínda así reaccionaba de forma moi boa o porteiro Javier Ansede. Vemos como adiviñaba onde iba a ir ese lanzamento, balón para Senén. Se estrella como goleador Senén. Pase rápido de Iván, e Senén con espacio pues logra un bo lanzamento no extremo esquerdo. Sí, primeiro gol deste xogador cadete de segundo ano. Un moi bo extremo, un xogador con unha gran calidade de lanzamento, un xogador intelixente que está agora a disputar os seus primeiros minutos no encontro. Vemos esa calidade de definición, non? Esa calidade que ben coñeces ti, Alex, deste extremo esquerdo. A calidade de lanzamento de Senén. Bueno, Senén ten unha boa calidade de lanzamento, sobre todo acompaña o salto, non? Consigue un bo ángulo de lanzamento. A verdade é que un extremo cunha boa palanca de lanzamento tamén pode acadar bons lanzamentos desde a esquina. Agora o lanzamento de Diego del Río e parada de novo do porteiro de Eume.
E vimos como intentaba agora Diego del Río ese lanzamento dentro dos 9 metros, un lanzamento un pouco forzado diante dun dos defensores de Sedeo Mesa que paraba ben o porteiro. Situación agora de bloqueo, moi bo bloqueo feito polo dorsal número 15, por Xoel Calvo. Boa xogada Pontedeume, bueno, unha mágoa. lanzamento directamente ás mans do porteiro de Javier. Unha mágoa o lanzamento. Boa xogada do Pontedeume agora. Sí, a verdade é que un moi bo ataque, unha acción que creou de verdade peligro para o Balmán Culleredo. Boa continuidade agora ao Pau, Saiel, Costa. Transición agora rápida que sobre o Pontedeume. Cerca de roubar, Senén. Sí, golpe franco táctico, unha falta táctica para deter o xogo e posicionarse na defensa. Moi ben Senén nesta ocasión. Ataca Mario, golpe franco para a favor do equipo de Eume. Jorge agora no central, con Mario no lateral dereito, un contra un forte Mario. E 7 metros, foi capaz de superar a Senén. De Senén dentro, invadiu o área. Por lo tanto, 7 metros a favor do Pontedeume. Aí vai Mario a lanzar os 7 metros, o número 10 do equipo de Eume. Lanzamento fora. Quiso lanzar de muñeca, un lanzamento rápido, sorpresivo, pero foise fora da portería. Ataca o Culleredo. Sorpréndenos, bueno, este fallo de lanzamento, o segundo fallo de lanzamento dentro dos 7 metros deste xogador. Un xogador que demostrou ter unha boa capacidade de lanzamento, que non deixa de ser unha sorpresa que debe fallado estes dous lanzamentos dentro dos 7 metros. Pero bueno, a veces o cansancio, os nervios, todo xoga un pouquiño en contra, non, desos lanzadores. A ver se agora o Culleredo quen de matar, bo lanzamento de Diego del Río. Un bo blocaxe tamén do xogador número 13, Jorge Vega. Unha boa resposta ante ese lanzamento. Continúa Iván para Nico. O gol agora de Nicolás Vázquez. O gol de Nico, que tamén estrela seu casilleiro persoal como goleador. Moi ben Iván, un cambio de sentido. Logrou conectar, filtrar ese pase para o pivote Nico. Toca con Jorge. Golpe franco a favor do Pontedeume. Uno. Intenta un contra un, ben defendido por Diego del Río, ese balón solto, recuperación de Iván, para o xogo, moita calma deste xogador, ordea as cousas e ataca o Balonmán Culleredo. Diego del Río para Iván, Senén, extremo, sigue circulando o Culleredo, balón moi rápido, Iván, adentro Iván, boa circulación do Balonmán Culleredo agora, sen moita presa. Circulan a balón e consigue un espacio claro. En esta ocasión Iván. Sí, vemos ahora o segundo gol. Segundo gol de Iván Sánchez, non? Nesta categoría cadete, recordamos, xogador infantil. Tono Balonmán Culleredo su tenor. Bo blocaxe ahora de Senén. Blocaxe ante o lanzamento de Mario. Boa blocaxe. Jorge agora, continuación para Mario. Erro de lanzamento de Mario, que pena, porque había xogado moi ben o Balonmán Pontedeume. Esa penetración de Mario, unha mágoa sobre o lanzamento. Novo ataque 2-4 do Culleredo. Iván e Diego del Río na primeira línea, circulando o balón rápido. Adrián Pestonit e Nico nos pivotes. Recolle o balón Diego, penetración polo centro, gol. Está a facer moito daño agora ao Culleredo con este 2-4. Abre moito a defensa cos pivotes. E aí tanto Diego del Río como Iván logra unha gran velocidade en circulación de balón e a defensa do Eume non é capaz de seguir esa circulación e poder parar os xogadores do Culleredo. Novo uno contra un, así Diego é capaz de frealo. Creulle moitos problemas na primeira parte, pero bueno, ahora solucionou esos erros que tivo na primeira. Está moi ben Diego del Río como segundo defensor.
recupera o balón, sí, Senén, agora. E xoga con Iván, nova recuperación de Culleredo, pérdida de balón, un pase de Jorge. Bueno, finaliza os primeiros 15 minutos. Temos agora este pequeno descanso de 2 minutos. Descanso a que os xogadores tomen aire, respiren, descansen un pouquiño. Recordamos que nestes 2 minutos pois os técnicos non pode dar ningunha instrucción, non é así, Miki? Sí, exacto, este é un pequeno descanso que se fai na metade tanto do primeiro como do segundo tempo, estipulado polo protocolo Físico-Vid, o deporte galego, protocolo elaborado pola Federación Galega de Balonmán para, bueno, a adaptación ao xogar con mascarilla nesta volta á nova normalidade dentro do que é a competición. Unha pausa na que, como ben indicaba Alex, os técnicos non poden dar instruccións, é unha pausa única e exclusivamente dedicada un pouquiño ao descanso, hidratación e a pequena adaptación ás mascarillas por parte dos xogadores. Veremos se lle vale tamén neste caso a SDM para recuperar un pouquiño esos folgos para poder... Sí, quizás o que máis o necesita neste caso é o Pontedeume, non? Están a sufrir moito, son poucos xogadores, estos descansos pois lle veñen moi ben. Nada, os colexiados están levando moi ben o encontro, non teñen ningún problema. Se surge algunha dúbida, como dicíamos antes, eles explican a súa situación, moi ben, por parte de Rubén Iglesias e Pablo Torreiro. Sí, dous colexiados... Os colexiados veteráns, non? Que coñecemos de sobra nesta zona, dous colexiados que arbitran moito, moitos partidos pola zona de Almeiras, toda tamén, a zona da provincia da Coruña. Tamén Primeira Nacional están pitando. Sí, temos a Pablo Torreiro, árbitro este ano de Primeira Nacional. É un premio a súa evolución, non? De traballo. Sí, un premio ao bo traballo feito ao longo destes anos. Para el creo que, pois, bueno... É positivo, eu creo que para ele é positivo a súa evolución como árbitro. A un colexiado xoven, se non me engano, se me corrixes ti, Alex, é un colexiado da zona de Pontevedra, verdad? Un colexiado do sur que está estudando na UDC. Exacto. Colexiado que, bueno, que está pouco a pouco tamén progresando, sabe levar moi ben o ritmo do partido, manexa ben esas situacións complicadas. Sí, sobre todo fala moito... Sí, un colexiado moi comunicativo, verdade? Sí, nos momentos oportunos. Exacto. Moi ben. Moi ben esta parella arbitral. Vais a reanudar agora o encontro. Iniciará en ataque estático o Balonmán Culleredo. Vemos un pequeno cambio. Descansa agora Iván Sánchez, o xogador infantil que estaba desenvolvéndose nesa posición de central. Entra Álvaro Dieguez. Por o resto, Alex, se non me trabuco, están os mesmos xogadores que estaban anteriormente, verdad? Sí, os mesmos xogadores, menos os cambios que comentaches. É o mesmo sistema ofensivo neste caso tamén por parte do Culleredo. É só unha transformación do lateral e a partir de aí con 2-4 pois buscan distintas penetracións, circulación de balón ou se existe unha posibilidade de lanzamento exterior. Bueno, recuperación a través do Culleredo. Xoga Diego del Río no lateral, de novo ese 4-2. Álvaro e Diego nos laterais, circulación rápida de balón, saía no extremo e gol. Golpo logrou encontrar ese espacio no palo corto que deixou o portero. Un novo gol de Saía no extremo. Volve a sacar o Pontedeume. Joel para Mario, Mario para Brian. Ángel agora está aquí no lateral esquerdo. Brian, lanzamento, fora, moi alto. Vai sacar Javier. Xoga o balón rápidamente para Álvaro. Álvaro imprime ritmo. Balón para Nico, que se escapa, pero recupera o balón de novo Senén. De forma o xogo Culleredo. Transformación de Nico. Balón a Senén no extremo. Salta coa perna dereita e gol. Saltou a pé cambiado. Foi ten de acabar un novo gol.
Volve a sacar o Pontedeume. Brian para Mario, Mario para Ángel, el balón lateral esquerdo, presiona Senen agora de avanzado. Senen que ten os brazos moi longos, se pode robar algún balón. Agora o balón para Ángel, intenta superar. Mario no centro. Pérdida de balón, colle Javier o balón. Contraataque do Culleredo, non, segunda oleada agora. Vamos agora a un cambio nas filas do Balonmán Culleredo. Exacto. Tírase o dorsal número 76, o lateral dereito Diego del Río. Ocupa a súa posición Teo Calvo, xogador tamén de primeiro ano. O intento agora de Senén Garea. Pisando. Parece ser que pisa dentro da área. Sí, pisou a línea, o gol non pode subir o marcador, evidentemente. Bueno, pois novo balón, nova oportunidade para recortar pequenas distancias para o Pontedeume. Balón para Mario, fallo de interceptación de Senén, Mario gol. De novo lanzamento cruzado de Mario, que é capaz de lograr un novo gol para a súa escadra. Sí, ese mesmo lanzamento que saben facendo durante todo o encontro, ese lanzamento cruzado. Sí, difícil de parar, sí. Sí, ese lanzamento aí abaixo que sempre lle costa moito aos porteiros chegarse, o xogador é quen de colocalo ben á esquina. Ahora a exclusión, Vai vai haber unha exclusión agora, un golpe moi forte no cuello sobre Álvaro. O dorsal número 3, Brian, pois equivocouse. Moi ben Álvaro na penetración, pero levou ese golpe, bueno, penalti 2 minutos. Unha ventaxa clara para Culleredo, vai lanzar o penalti Álvaro Dieguez. Parada do porteiro do Pontedeume, boa parada. É a terceira parada, creo, do porteiro nesta segunda parte. Está salvando de algunha situación de gol ao seu equipo. Sí, digamos agora, como decía, este lanzamento de ser. Entra Juanfran no extremo dereito, e Soel Insoa no extremo esquerdo. Intenta dar ese balón Álvaro para Soel. Parece ser que non é quen de coller ese balón e vai directamente fora. Unha mala recepción por parte de Soel e nova recuperación do Pontedeume. Vamos ver agora que cambiou o sistema defensivo. Sí, vemos de novo o Balonmán Culleredo nun 6-0. Sí, optou por un 6-0 agora. Volve a cambiar, estaba antes, tiña empezado na 6-0, cambiou a 5-1, parece ser que agora o preparador, Fernando Vázquez, decide volver a facer ese cambio, volver a probar se pode sacar rendemento esa defensa. Vemos agora a penetración de Álvaro Dieguez, dentro do lateral esquerdo, ese gol polo ángulo largo. Un novo gol para Álvaro, o seu cuarto gol neste encontro. Cuarto gol de Álvaro, moi ben. Boa penetración agora. Vamos agora, parece que vai haber novos cambios por parte do Balonmán Culleredo. Sí. Están preparados para entrar Marcos Regueiro e Lucas Sánchez. Sí, Imagino que entrarán no pivote. Entrará Marcos no pivote, que se posiciona, que se desenvolve moi ben. Igual Lucas Sánchez pode que sobe nesa primeira liña. Sí, a ver, o Culleredo está a facer moitos cambios, de 16 jugadores. Ten 16 jugadores, aproveita ese número de xogadores para facer moitos cambios, estar frescos na pista e o Pontedeume con poucos xogadores, pois é unha desventaxa para eles, non? Un handicap moi grande. Novo Álvaro no contraataque, gol a pie cambiado. Lanzamento sorpresivo de Álvaro no contraataque, novo gol do Culleredo. E vemos como comentaba Alex, o Culleredo que está rotando moito, repartindo os minutos entre todos os xogadores que ten agora mesmo neste pabillón de Almeiras, disputando sobre todo moitos minutos
Gol agora de Mario. Un lanzamento moi duro, Un lanzamento moi duro por esa zona central, difícil para o porteiro. Sí. Como comentamos, vemos que están a disputar moitos minutos Sai Lucas estes agora. xogadores de primeiro ano. Ahora entrou outro destes xogadores, Lucas Sánchez no lateral dereito. Intenta ese 1 para 1. Golpe franco. Ben defendido por parte de Xoel Calvo, moi ben defendido, ben frenado a acción de Lucas. Defensa do Pontedeume. Para Álvaro para Teo, boa Oportunidade circulación. para Xoel. E gol. Boa circulación agora do Culleredo, boa circulación de balón, moita velocidade. E lograron un gran espacio aí no extremo esquerdo, onde Xoel pois filtrou ben o balón hacia a portería. Vemos agora se o Balomán Pontedeume é capaz de superar esta defensa. Parece que sí, consigue superar. Novo gol. Moi bo gol agora, tras ese erro no intento de roubo de balón por parte de Álvaro. Un bo gol de Ángel, o dorsal número 17, que anota o seu primeiro gol neste encontro. Vemos a un Balomán Pontedeume que parece ser que se atopa un pouquiño máis solto nesta segunda parte en ataque, anotando con facilidade, anota agora por parte do equipo local Teo Calvo nunha boa penetración no Metrabucos. Segundo gol por parte de Teo. Bueno, xa va o Pontedeume outra vez. Está a animarse moito máis o Pontedeume agora. Parece moi activo nestes intres. Nuno, bloqueaxe defensivo, parada de Javier. E vou atacar o Balomán Culleredo por parte de Teo e Álvaro. Lucas no lateral, moi forte Lucas, adentro. E ben Lucas agora, tivo moita decisión, foi moi forte. E logrou o seu primeiro gol, non Miki, no partido. Sí, exacto, primeiro Estrela Casilleiro. Primeiro tanto de Persoal. Lucas na súa conta, primeiro gol tras unha boa penetración, intentara usar anteriormente, pero conseguira frealo ben o xogador número 17, o segundo do Balomán Pontedeume, sí. Ángel, sí. Nesta ocasión vemos que Lucas consigue. agora. Moi ben Lucas. Lucas sobe a transición, sobe Marcos en bote, xoga para Juanfran. E pisando. Estaba dentro, sí. Sí, Estaba dentro no momento da recepción do balón. Invadiu o área. Unha pena, podía ser o primeiro tanto de Juanfran Pazos en este encontro. Moi ben Rubén Iglesias, aí atento, Sí, observando. o colexiado moi atento. Veo perfectamente como o xogador do Balomán Culleredo estaba moi susto, pero sí que estaba pisando Sí, esa a veces liña dos son- 6 metros. A veces son complicadas esas accións de ver. Pero moi ben, moi ben. Balón para Mario. Intenta roubar aí Juanfran, boa acción defensiva agora. Frena Teo. Samuel. Frenado por parte de Teo, consigue frenar ao xogador número 2 da SD Mesa, Samuel. Para Gol Nuno, ben, Mario. ahora. Gol de Mario outra vez ese lanzamento moi forte. Que Javier non foi capaz esta vez de parar. Vemos como Mario está topando esas. Está soltando o brazo. Sí, está soltando ese brazo, está topando esos goles con lanzamentos moi duros e agora estrease no marcador Juanfran Pazos. Gol de Juanfran, salta moito este rapaz, é moi rápido. Sí, un xogador moi rápido, un xogador con capacidade moi grande de salto. Vemos Sí. como marcaba polo Ten ángulo moita corte o seu primeiro gol. Ten moita frecuencia de pernas. É moi rápido, moi explosivo nesas accións. Moi ben Vemos Mario agora boa agora. acción, É outro gol. moi boa acción agora, a acción individual por parte de Mario González, que anota o seu noveno gol, xa. Sí, está tendo un pequeño problema o Culleredo agora en defensa, onde Mario está conseguindo goles fáciles desde 9 metros, cruzando esos balóns. Un lanzamento moi forte, supera o bloqueaxe defensivo e Javier non é capaz de atrapar ese balón agora. Bueno, está conseguindo agora certos goles fáciles o Pontedeume. Iso provocará certas dudas na defensa do Culleredo. Balón para Nuno. E golpe franco do Co. Ten que sacar agora o Culleredo, quedan 5 minutos de partido. Moi ben, moito mellor ao Pontedeume en ataque. Mario, balón ao pegote. Golpe franco. Balón recollido por Xoel e defendido por... Moi ben por Marcos. Xoga Mario. Lucas non avanzado agora, non. Xoga Mario outra vez.
A primeira línea de Pontedeume, Nuno. Xoga Nuno de novo, moi ben Lucas na defensa, el lanzamento, gol. Lanzamento de Ángel. 2 minutos para Lucas. 2 minutos para Lucas. Bueno, boa acción do Pontedeume agora outra vez. Consigue un gol e unha exclusión do Culleredo. Unha acción que lle sai moi ben ao Pontedeume, que aparte dese gol consigue forzar a exclusión de Lucas, este xogador que parece ser que empurraba por detrás ao atacante da SDeume. Ponse o balón en xogo en inferioridade o Balonmán Culleredo, que atopa a Marcos. Lanzamento en situación moi clara para Marcos, que non falla. Con moita dificultade ou obstrucción por parte do Pontedeume. Recepción de Marcos, xirouse e fritouse o balón a portería. E anota o seu quinto gol Marcos. Transformación por parte do Pontedeume. 4-2, xogando non. Perdida, non, recupera outra vez do Pontedeume en 1. Parada de Javier, agora sí Javier. Leva unos lanzamentos sen atallar ningún balón e agora sacou a súa perna dereita e logra unha boa parada baixo. Boa parada de Javier agora. E ataca o Culle de novo. Apertura para Teo e gol. Gol en penetración de Teo Calvo. Sí, erro agora da Pontedeume, que non contaban ben en defensa, estando un máis, non eran quen de identificar. Un despiste defensivo por parte do Pontedeume, como dis. Sí, víamos que non era quen identificar, a quen tiñan que defender. Deixan a Teo completamente solo, que consigue penetrar e anotar ese gol. Agora o Culleredo, ese ataque do Balonmán Pontedeume con golpe franco. Parece ser que sí, xogas un para un. Que bien Mario. Moi ben, Mario, moi ben. Un amago, unha finta aí, que boa xogada de Mario agora, Finta de lanzamento. Continuou con ese momento para a súa penetración e un bo gol por parte de Mario. Bo recurso. Marcos, penetración de Marcos e fora o lanzamento. Vai sacar o Pontedeume. E o Mario parece mancado por un golpe con Marcos, pero parece que vai continuar. Continúa Mario, o xogador de Pontedeume. Mario, que é o máximo goleador do Pontedeume, non? Sí, de momento máximo goleador do Pontedeume, máximo goleador do partido. Ten agora mesmo 9 goles a favor. É o máximo goleador. O seguinte sería Diego del Río, que anotou 8 goles. Diego del Río, un xogador. Digamos que entón MVP do Pontedeume Mario, MVP do Culleredo podría ser Diego del Río por esos 8 tantos. Sí, podríamos dicirlo así. Mario claramente o xogador que leva o peso ofensivo deste Pontedeume, sin duda. máis alados os 10 goles que leva anotados. Vese que ten esa calidade, que é un xogador con unha calidade individual bastante grande. Vese en esos amagos, esas intencións. Un xogador que amosa cousas moi interesantes agora tras esta recuperación. Sobe o Balonmán Culleredo, que finaliza Teo con gol, unha situación que subían entre Lucas e Teo, que finalizaba o xogador número 42, Teo Calvo, poñéndose o cuarto gol. Nova recuperación do Balonmán Culleredo, sobe Marcos en bote, gol, unha vaselina de Marcos, aguantou moi ben no aire, observou o porteiro e tras superalo, pues, lanzoulle unha boa vaselina. Bueno, quedan 15 segundos para finalizar o partido. Balón para Samuel, Ángel, fora. 5 segundos para rematar. Parece que esto se remata aquí. Un partido dominado dentro do principio. O Balonmán Culleredo, un Balonmán Culleredo sobre todo moi superior en defensa, que cimentaba a súa victoria na parcela defensiva, conseguindo unha gran cantidad de recuperacións de balón, moitos goles, subindo o balón en segunda oleada, finalizando de forma moi rápida, sin demasiada oposición en defensa por parte dun SDeume que se veía pois superado, non, pola superioridade ofensiva deste equipo local. Non sei, Alex, a ti que che pareceu este SDeume no encontro? Sí, bueno, un equipo un poquillo
máis frouxo co equipo local, pero non perdeu a cara. Digamos que non perdeu a cara, Vaise de aquí de Culleredo con 17 goles a favor, eu creo que está moi ben. E logo, bueno, ten un pequeno problema en defensa que seguro que o poderá solucionar pouco a pouco o entrenador David Rodríguez, entrenador do Eume. E nada máis, ata aquí a xornada de hoxe en Almeiras, vitoria do Culleredo, pouco máis que dicir, Miki. Sí, grazas por acompañarnos en estos directos desta fin de semana da Federación Galega de Balonmán. Un placer, esperamos vernos pronto.